O Concello de Cambados continúa restaurando os seus elementos patrimoniais. Nos últimos anos, o goberno local reformou 4 lavadoiros e agora, grazas a unha subvención da Deputación de Pontevedra, actuarase sobre a fonte da praza de Alfredo Braña. Sí, concedeunos 10.000 euros para facer unha reforma integral da fonte desta praza de Alfredo Brañas, que foi feita por Narciso Pérez no 1925, é unha fonte que ten 100 anos, tuvo varias reparacións, pero o que queremos é restaurala a través dun restaurador, facer, digamos, un proceso íntegro de restauración e, sobre todo, incidindo en restaurar a pedra. A pesar de que pareza que está en bo estado, a fonte ten pequenas fendas que poden complicar a súa estrutura. A intervención permitirá reparala por completo e manter a súa pedra histórica, que conta con preto de 100 anos. Sí, ten fendas, hai algún trozo dun escudo que falta, despois hai un dos recipientes de auga que tamén que lle falta unha esquina, ten algunha fenda que sobre un dos balaustres da fonte que sube hacia arriba e que co tempo, se non se trata, esa fenda vai ir a máis e pode caer ao cacho desa pedra. Nós o que queremos é poder que a pedra que tratala para que aguante, para que co tempo e cos actos vandálicos que sufriu, pois restauralo o mellor posible, e xa vai ser feito a través dun restaurador, claro. A fonte é un dos poucos monumentos que Narciso Pérez fixo no municipio, ademais de estar declarada como ben de interese cultural de Cambados. O Concello quere poñela en valor e recuperar a auga e a luz que complementan a fonte. Si unha vez que abramos a fonte, restauremos a pedra, conseguimos acadar de que chega auga, xa se comprobou que sí que hai auga que chega ata a fonte, pero queremos ver como están as cañerías por dentro da fonte e conseguimos poder restaurar a auga, pois o dotaríamos tamén de auga e tamén queremos reparar o alumeado da parte de arriba, da araña que ten de ferro, e dotalo de lámpadas, pero neste caso de enerxía solar, para eliminar todos os cables que ten ao redor e que afean o conxunto histórico. O Concello xa conta coa aprobación de patrimonio e traballa no proxecto de restauración da fonte. Unha vez rematado, entregarase á Deputación para sacalo a licitación. A previsión é que se remate ao longo do próximo verán.